non podo parar de ollar. Unha bebida redonda luída, onda a onda, bruñida que non vencida. Unha bebida redonda ben porrida, porrida. Unha vez xa feitén, quizás 40 anos, falei por encima de outros 800 cos trovadores. Con vos co falo, con vos. El rei Alfonso, Esguío e Torreón, Chariño, pero meu lindiño que levades a front. Con vos, el rei Ondenís de Portugal, pero amigo, Roi Fernández de Santiago, Martín Codas de Vigo. Con vos, galegos de Boxorna, galegos de cristal, Xoan Arias, Añas Núñez, Bernal de Braval, Martín de Padrofrelos, perto donde eu nací, Esteban Coello, a Fremosa, fina e canta, Monsen, Xon Zorro, o a bailar e as barcas, en Lisboa, Cercero, Bolseiro da Armea, o de Guillade, o de Ambroa e o da Ponte, Lorenzo, Martín Moxa, e Ares do Cotón, Roi Páez, Soares, Lobo, Lobolías e cantos máis que son. E entre todas soldadeiras, sola, ti, María, a Valteira, bebida nos lados ronda, da danza a virreira. Son eu, trovadores, do pensar, que non se debe ter por trovador, trovador que trova por trovar, sin ser de tal coita sofridor, que non pudera sin rever calar. E non é menester que os diga, para quen vai dreita esta cantiga. Boca da súa amiga, supoño que cando partía cos mariñeiros galegos a toma de Sevilla, que dicen que foi o que rompeu a ponte de barcas de Triana. E así é onde esta cantiga de boca das romadas. Sempre pensei que esta cantiga revela como nada o brío da mocidade galega. Hai unhas palabras que serán difíciles, que son da época, como son ferido e posado, que convén encarar, con meus amores. Idas son as flores aquí. Ven con meus amores. As flores do meu amado briosas van de no banco. E vanse as flores aquí ven con meus amores.
servir